sempre tive esa tendencia a imaginar a vida dos músicos, non? Un poder ter acceso aos músicos, coñecelos, entrevistalos, disfrutar deles no palco. Sin embargo, un sempre leva esa idea por dentro de como será a vida de ese músico, non? Un día recibí unha chamada túa propoñéndome que fixese unha especie de versión literaria dunha idea que ti tiñas aí na cabeza, un tipo de música especial na que estabas traballando. Un músico sempre se inspira sobre todo nas cousas que o rodean. Neste caso, eu gústame moitísimo o cine, pois, que ten ese orixen balcánico, por exemplo, Emir Kusturica, etcétera, etcétera. Uh-huh. Despois teño a sorte tamén de coñecer aquí en Galicia, pois, a moita xente, pois, no caso da orquesta, a Nicolai, que é de Bulgaria, Galina, que é de Moldavia. Entonces, entre a miña afición a ese tipo de cine, por suposto, as súas bandas sonoras, descoitalos a eles tamén, porque moitas veces reunímonos. Sí, mesmo pues no xeito que ten eles de falar, xa ten unha musicalidade especial. Sí, que non sí, que cando non falan teñen xa. Que non é a nosa. Mis orígenes vienen de Moldavia, me llamo Galina, la gente me conoce por Gala. Estoy aquí, ya llevo 7 años. Me dedico a la música, soy profesora de acordeón. Soy Nicolai Velikov, vengo de Bulgaria y estoy aquí justo en este lugar donde estamos desde el año 96. Llevo bastante años, trabajo en la Real Filarmonía de Galicia. Y al mismo tiempo doy clases en la Escuela de Altos Estudios. En este caso, ainda que sexa unha novela especial, é un proxecto diferente ás miñas outras novelas publicadas, sí que a relación entre música e literatura sempre vai unida ao meu xeito de escribir e tamén un pouco as historias que acostumo a contar, non? O que pasa é que aquí a música cobra un protagonismo moito maior porque hai un disco e hai unha música que está escrita en relación con a temática da novela. Ti me plantexas tamén a conveniencia de incluir unha serie de ideas que gardas en relación cos temas en concreto que ti compones, non? Entón eu xa visualizo un pouco a estrutura, como intercalar unha serie de contos, non? Entón, para mí foi algo moi, moi bo porque recuperei a miña faceta de contista. E para mí foi, penso que a parte que máis me agradou do proceso. Chámome Jesús, Suso para os amigos. E bueno, toco na banda municipal da Coruña. Eu son Rafael Espido. Igual que os meus compañeros, toco clarinete e tamén traballo no mesmo sitio, na banda municipal. Chámome Juan, toco tamén na banda municipal da Coruña. Bueno, chámome Xocas. Aparte de facer música contemporánea, bastante miúdo. Esta mezcla entre música tradicional e un toque de jazz, pues, é moi gratificante para nós. Un repa no. Un
estrutura da novela é bastante singular, e penso que aí radica un pouco tamén un dos seus maiores atractivos, non? Porque é unha especie de tronco común narrativo no que se van engarzando unos pequenos microrrelatos, unha serie de contos que ten unha relación directa con as composicións de Roberto Somoza, non? O que Roberto fixo un pouco tamén unha especie de retrato de unha serie de países europeos nos que o grupo de músicos vai viaxando por eles, entón é un pouco como si fosen escoitando a música deses países, ¿no? La música es lo que más rápido nos desplaza a cualquier lugar del mundo. Fue así un poquito chocante oír que unos españoles quieren introducir una mezcla de formas, y entre ellas está la música balcánica. Entonces sí, me sorprendió y me agarré a este proyecto con muchísimas ganas, porque a lo largo de estos años me he inspirado más en la música tradicional gallega. Poden participar neses relatos personaxes da orquestra que está viaxando, pero tamén personaxes deses países que visitan e que poden ter ou non relación con os membros da orquestra. Hai unha especie de interacción entre o que é a comunidade da orquestra e as súas vivencias, e tamén a vivencia deses países. Tentei tamén reflexar de forma imaginaria o espírito deses países. Na nosa experiencia como músicos clásicos, sempre temos que viaxar moito, non? A vida dun músico ten que estar chea de conceptos, e o feito de viaxar e conocer outras culturas, outros ritmos, sempre axudan moito a hora de interpretar. Non nos serve moito de coñecer a parte de outras culturas musicais, outras culturas en sí. Todo eso fai que nos forme como músicos e como persoas, e que contribuye a unha realización deste traballo mellor. Como músicos de banda, que empezamos a tocar nunha banda de pueblo, coñecemos moito a música tradicional porque empezamos tocando pasarrúas. Entón, bueno, por exemplo, tres de nós estudiamos en Holanda, estamos acostumbrados desde pequenos a viaxar ca banda do teu povo e tal. Eu, cando tiña 12 anos, fun a Buenos Aires, e levas toda a vida así. Algo que levan no ADN os músicos, que é o tema da carretera, ¿no? Da viaxe, neste caso a viaxe tamén protagonista, uh-huh, fundamental da novela, ¿no? Uh-huh. Pero o que me chamou a atención tamén, cando me chamaste aquela vez, é que xa tiñas un itinerario propio. De feito, eu tive que amoldarme a esos países. Tiña esa idea de musicar, pois, unha viaxe imaginaria. Entón, o fío desta música, pois, foi moi sinxelo. Eu, o país que estaba un pouco máis alexado de aquí de Galicia era Bulgaria, de onde Nicolai. Entón, simplemente collín un mapa, tracei con bolígrafo unha supuesta ruta por carretera desde Bulgaria hasta Madrid, que é donde remata a novela. Máis ou menos se sigue esa ruta imaginaria, salen xe os 8 países que forman o disco e a novela. E o círculo. Sí, sí. El viaje es muy largo. En este proyecto estamos pasando, cruzando media Europa, digamos, ¿no? Sí. Pero volvemos otra vez a España. Un sempre ten no seu imaginario unha, tamén a través da literatura, uh-huh, que un ten leído, ¿no? Ten un imaginario de como son esos países, sí, as costumbres e tal. Non quisen facer unha sorte de guía de viaxe, ¿no sabes? Moi documentada, e moi, uh-huh, no, hai moitísimas cosas que son imaginarias e que son como eu imagino esos países. Ademais dos problemas técnicos que se poidan ter neste tipo de música, eu creo que unha das maiores dificultades é conxeniar, pois, ventos, percusión, cordas, que facer un grupo homoxéneo. Estaría ben darlle o carácter de unísono para o 8 de B. Queres cambiar? 5, 6, 7, 8. Ah, sí, sabes o que pasa? Que o unísono
É o que fago eu, xa. Como unha especie de silencio de nada, ¿no? De unha corchea de... Vamos, no, de... Me chamou moito a atención o comezo de toda esta historia a formación, é unha formación bastante inusual. Reunir 10 músicos tan diferentes, no que además temos unha sección de clarinetes, que é como unha especie de mundo aparte dentro da, sí, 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 da formación. É que a mí, por certo, me deu moito pé para escribir. Para escribir, sí, para facer aí unha historia alrededor dos clarinetes, ¿no? Tentabas emular un pouco esas formacións tradicionais desos países ou foi unha idea de mesturar timbres diferentes de instrumentos? Non, en principio a idea non era imitar as formacións tradicionais da música balcánica, ni moito menos. Foi surdindo un pouco todo así por pura casualidade. A verdade é que unha vez recibín, fai tempo, unha chamada de xoca. Todo vai por chamada. Aquí este grupo fixose por teléfono. Quería que lle escribira a música para un cuarteto de clarinetes, pero concretamente quería que lle fixera música contemporánea. Música contemporánea, eu xa tiña isto na cabeza, claro. Non te preocupes, teño unha música perfecta para ti. Entonces colguei o teléfono e chamei a ti. Mira, xa esta formación. Somos 5 de ritmo, un saxofón e 4 clarinetes que se acaban de ofrecer para o proxecto. Bueno, entón, esa é a túa vertente jazzística do proxecto. Improvisar a formación no momento. Moita xente me pregunta a veces se hai unha relación directa entre os músicos que protagonizan a novela e os músicos reais que graban o disco, a música de Roberto, non? E non, pode haber algún tipo de parecido, pero non, as súas vidas non ten nada que ver, afortunadamente, con as vidas das personaxes da novela, non? Eu son Rubén, son o guitarrista. Me dedico un pouco principalmente a tocar jazz. Tamén estou nun grupo de blues. Eu son Alfonso e toco contrabaixo e habitualmente traballo en este auditorio, na Real Filarmonía de Galicia, pero tamén fago jazz e outro tipo de música. Eu son Rubén. Empecéi tocando música tradicional galega, pasando polo latín, o flamenco, e agora estou tocando música africana. Este tipo de música, sobre todo dos países, Rumanía, Bulgaria e tal, é bastante distinta a nosa. Entonces, rítmicamente, foi para min o que máis me costou conxuntar ese ritmo, meter na cabeza ese tipo de ritmo, porque non é... Vamos, nós non funcionamos desa maneira, non? Rítmicamente. Asimilar a estabilidade rítmica dentro desa irregularidade interna, sí. Desde aquí parece mentira como se pode ter eso interiorizado na tradición de un folclore, pero funciona así. Como é unha música que ten un carácter moi, moi tradicional, moi popular, realmente conecta moito coa xente, non, de unha maneira sinxela. O mellor outros tipos de música máis elaborados ou máis, máis serios ou máis cultos, digamos, pois sempre son máis difíciles, non? Pero eu creo que nestos folclores as dificultades rítmicas non son complicadas de escoitar despois para fora, non? Si de tocalas e de conxuntalas entre todos, non? É a parte difícil, digamos, para nós de isto, que ainda que rítmicamente tenga a súa dificultade, pois hai que facela sonar fácil. A música corresponde a Francia, Alemania ou España, eso sí que son ritmos máis catrados que todo o mundo ten máis asimilado. Aí tamén a cousa nosa é meternos nesa linguaxe, aínda que non é xa por unha cuestión de complexidade, sino de sabor, de execución, de darlle a gracia de un vals a unha peza, ou a gracia dunha marcha ou dunha polca a outra.
nunca he tocado esta música aquí. Me dedico en totalmente otro género, que es la música clásica. ¿Ves? Y me abrió el alma, el corazón, y me hace sentir más europeo, si quieres, porque aquí estamos entre gallegos, españoles, del sur de Europa, del oeste, y hacemos un proyecto conjunto. Y al final terminamos con un tema aquí, en España. Esto es fantástico. Cierra el ciclo musical, sí, en España. Volvemos a casa. Y volvemos a casa. A verdadeira historia dun viaxeiro escríbese co aroma de todos os sitios aos que non puido ir. De todas as cores que imaxinou mil veces. De todas as mulleres extrañas coas que soñou. De todos os viños de Bouquet descoñecido que creu ter saboreado. De todos os recantos da alma, en fin, que foron seus, aínda que non poida situálos nun mapa.